Nesta escola do rural temos moitas cosas guais. Temos campo para xogar, temos erva natural. Hai recreos moi curtiños, 100 minutos de lecer. Nos recreos disfrutamos e nas clases traballamos. Somos poucos, somos poucas e loitamos para ser máis. A bravura que sentimos non rematará xamais. Temos moita enerxía e xa non imos parar. Como ir a tarazana desta escola especial? A escola de Luitra é un espazo popular. O epicentro do meu mundo, terremoto provincial. Rodeada de montañas entre o río Silio Miño. Coa forza da corrente inventamos o camiño. A escola de Luintra hoxe está de aniversario. Está máis moza que nunca, proxecto comunitario. Vai crecendo cada día máis fermosa. Defendémosla con forza porque esta